Plan Xeral de Ordenación Urbana é o gran fracaso da política do señor Almuíña. A crisis que sofrimos se ve aínda máis agravada por non existir en Baiona un Plan Xeral de Ordenación Urbana. Baiona necesita un novo plan xeral que dea cabida a solo industrial para a creación de empresas. É imprescindible que en este concello, calquera empresa que se quere instalar, o concello lle facilite todo tipo de infraestructuras necesarias para a súa creación. Baiona necesita un plan xeral para xestionar, como ferramenta, para xestionar solo de uso público, equipamentos, como a Casa de Tapias, para a Casa da Xuventude, para a Casa da Cultura, equipamentos como Galescola, equipamentos para distintas actividades municipales. É unha ferramenta imprescindible. Para xestionar solo para vivenda de uso público, vivenda de protección oficial. Para dotar as parroquias de novas infraestructuras necesarias para a mobilidade dos veciños, no que participe todo o mundo, veciños e veciñas. Un plan xeral que sirva para todos e para todas. Porque en Baiona hai futuro, vota o BNG.